O Trofeo Princesa de Asturias de piragüismo celebrarase o vindeiro día 15 de agosto con algo máis de 400 palistas procedentes de toda España e incluso Portugal. A participación aumenta este ano con respecto ao anterior entre 80 e 100 participantes, un dato exitoso que, segundo explican dende a organización, plantexa opcións de cara ao futuro da proba. Pois a participación aumenta casi entre 80 e 100 personas. Eso deixa ver que, bueno, que a regata en sí vai collendo forza. Non sabemos se tiraremos hacia a estrutura de regata que tiñamos hai anos, cando había federacións internacionales que viñan a competir aquí, pero sí a hora de plantexarnos si abrila xa definitivamente a nivel nacional. A saída desta regata, que é puntuable para as diferentes ligas galegas, celebrarase de maneira simultánea dende a praia de Portonovo e a praia das Canteiras en Combarro para rematar na Ponte do Burgo en Pontevedra. Pois decir que as categorías veterán masculino, senior masculino, juvenil masculino, dama e senior e veterán e canoa senior participarán desde a praia de aquí, de Portonovo, vale? Cun porteo na praia de Sanxenxo, vale? E coa meta final no Ponte do Burgo, en Pontevedra. Logo, o resto das categorías, damas juvenís, canoas e dama canoa participarán desde a praia de Poio, as Canteiras en Combarro, perdón. Vale, cun percorrido aproximado de 8 kilómetros. Vale, tendrán tamén o seu final na Ponte do Burgo. Dende a organización afirmaron que a saída desta proba estará en torno ás 11:30 da mañá, polo que estiman que a entrega de premios en Pontevedra se poida celebrar sobre a 1:30 do mediodía. O acto, que se celebrou na Confraría de Pescadores de Portonovo, asistiron o alcalde de Sanxenxo, Telmo Martín, e a edil de Deportes de Pontevedra, Anxo Ribeiro. Ambos coincidiron ao sinalar a importancia deste tipo de eventos deportivos para dar a coñecer tanto Sanxenxo como Pontevedra.